O Salnés está atravesado por centos de regatos, por algúns ríos pequenos como o Baltar Fabaíños, a Chanca ou o Río do Con, e por un río máis grande, o Umia, cheo de afluentes. O Umia modela a nosa paisaxe, achega a auga que bebemos, achega materiais como areas e limos e nutrientes para formar o banco marisqueiro do Serrido na desembocadura, e constitúe en xeral un entramado de vida que engade un atractivo especial á nosa comarca. Desde hai máis de 20 anos, un grupo de persoas sensibles da nosa comarca levan analizando periódicamente un tramo do río Umia para avaliar a súa calidade ambiental, difundindo o valor que representa e denunciando as agresións que o ameazan. É un proxecto que se leva a cabo en toda Galicia, en distintos ríos, por distintos grupos, xente que pretende coidar estes cursos de auga que son algo máis, que son cursos de vida. Máis de 20 anos do colectivo ecoloxista do Salnés no proxecto Ríos. Son Xaquín Rodríguez e isto é O Salnés, unha terra para coidar. Estamos hoxe con María Dolores Barreiro, Marro para os amigos, que é unha socia e colaboradora do colectivo ecoloxista do Salnés desde hai máis de 20 anos. Hola, Marro. Hola, Xaquín, bo día. Pois vannos falar hoxe do Proxecto Ríos, que é un proxecto no que levas máis de 20 anos tamén, traballando, pois colaborando, coordinando, axudando. É un proxecto interesante, é un proxecto que forma unha parte pois fundamental da actividade do colectivo ecoloxista do Salnés. Que é o Proxecto Ríos? O Proxecto Ríos é unha iniciativa que nace dentro da Península Ibérica, nace en Cataluña, no ano creo que 97. Non sei se ven ao mellor de outras iniciativas. E é unha iniciativa que o que fai é buscar o voluntariado e a custodia do medio por parte das persoas, no? Da xente. En este caso, dos ríos. Entón, aquí en Galicia empezou a través de Adega, lanzou a iniciativa a nivel de toda Galicia no ano 2005 e o colectivo ecoloxista do Salnés xa foi desde o principio, estuvo participando desde o principio do proxecto. En que parte se traballa no proxecto Ríos? É dicir, que se fai e, sobre todo, que tramo de río temos apadrinado? Nos temos o Umia, que é o río de referencia noso, non? Traballamos no Umia, non? Sí. Collemos un tramiño pequeno, é como unha mostra do Umia, non? Parece que o río veñen as aguas de arriba abaixo, entonces todo o que ven de arriba tamén chega a un tramo do río que é o que nos apadrinamos, non? Claro. Entonces, en que consiste o traballo? Pois o tramo que collimos foi o que vai desde a Ponte dos Padriños en Ponternelas ata a Ponte Nova, que creo que chaman a Ponte de Santa Marta. É un tramo máis ou menos de 300 metros. Entón, ese tramo facemos inspeccións, 2 inspeccións ao ano, unha en outono, outra en primavera, e, aparte, o mes de setembro facemos unha limpeza. Unha limpeza que, aparte, é unha limpeza simultánea con todos os ríos que participan do Proxecto Ríos a nivel de toda Galicia. É unha experiencia, moi chula, moi interesante, porque é eso, porque estamos todos a facer o mesmo, no mesmo día. E esas son as actividades principales e as que facemos dentro do colectivo ecoloxista son esas. Inda podían facerse outras actividades máis, pero creo que con esas creo que participamos moi ben do que é a esencia, no, do Proxecto Ríos.
E que facedes no río? É dicir, que medides ou que mirades ou que valorades do río? Supoño que todo ten relación co estado de conservación do río, pero exactamente que é o que mirades no río? Pois, en primeiro lugar, unha cousa moi básica que é como atopamos o río. O sea, que como atopamos a beira do río, o bosque de ribeira, si vemos canalizacións, si vemos lixo, si vemos que hai moitos rápidos, menos rápidos, si hai máis caudal, menos caudal, pero digamos que unha especie de primeira visión, no, do que vemos. Eso en principio. É dicir, mirades o río, aguas adentro e tamén o entorno do río, non? Claro, claro. É dicir, o bosque de ribeira, o que Sí. sería o estado da pendente ou das marxes do río, e todo o entorno, non? Exacto, sí. E despois temos que cubrir un informe que nos lo proporciona a propia adega, o propio Proxecto Ríos, e entón a partir de aí vamos cubrindo, no, como atopamos o estado, no, do río, así a simple vista. E despois xa vamos entrando nas características, primeiro físico-químicas, hai tamén unhas características de tipo de marcadores ou marcadores, sí, indicadores biolóxicos. Sí, son marcadores no fondo. Sí, marcadores tamén. Sí. E despois tamén o que é unha visión da flora e da fauna, tanto de aves, bueno, é unha visión, miramos como lo vemos en ese instante, unha visión bastante exhaustiva. Que ocorre? Que ás veces non vemos todo o que hai, é certo, porque ao mellor hai moitas máis aves das que vemos en ese momento, porque non aparecen, ou peixes incluso, no, etcétera, no? Pero, por exemplo, os macroinvertebrados, ese sí que están sempre aí, eso sí que os vemos, que son os bioindicadores, e despois tamén a flora tamén que sempre está aí, esa é outra cousa que tamén permanece, que esa sí que podemos vela. Supoño que, por exemplo, os morcegos non os vedes, non? No. E hainos, non? E ao mellor as lontras que existen, pois... Exacto. Lontras vimos unha vez. Sí, o sea que están, vamos. Vimos unha vez, sí, que foi, bueno, foi unha escena moi bonita de ver, porque era unha parella, ademais. Sí. E as vimos e estaban, debían de estar pescando, debían de estar comendo, vamos. E xogando, como porque, sempre. O xogando, sí, entre as dúas, iban á superficie e despois baixaban e volvían a subir e así, moi bonito de ver, sí. O sea que é un traballo no que medíes parámetros e eses parámetros vos dan unha información sobre o estado do río. Exacto. Unha información que é máis periódica, co cual tedes unha radiografía, unha fotografía de como está o río Umia, por lo menos nun tramo que é representativo desde hai 20 anos que levamos con isto, non? 20 anos, sí. E que me podes contar deste tema que é peliagudo, non? Sí, a ver, o que notamos a nivel de macroinvertebrados, que o que, digamos que é o que nos parece o máis aparente, non? Porque nos indica o estado de saúde, digamos, no, do río. É como se fixéramos unha analítica, non? Ou algo así. É dicir, se hai certo grupo de invertebrados, de macroinvertebrados, o río está ben. E se hai outro grupo, a mellor o río está mal, non? Exacto, exacto. Entón, según eso, hai como unha escala de idoneidade, de mellora ecolóxica ou de empeoramento, non? Exacto, sí. Entonces, como vai a cousa? Sempre é un río que debe ter un poder de autorregeneración increíble, porque nunca nos deu mal. Eu recordo de ir aos cursos de formación que aparecían compañeiros de outros grupos que estaban ao mellor en ríos que ao mellor pasaban, non sei se cerca de industrias ou que estaban cerca de lugares donde había moita poboación, que daban indicadores moi malos de macroinvertebrados, pero no caso do Umia é un río que, a verdad, nunca nos deu mal nese sentido. De bioindicadores. De mala calidade de mala real calidade, das aguas. exactamente. Claro, sí. Despois nas características físico-químicas que medimos pH, medimos nitróxeno e medimos oxígeno, tampouco nunca nos deu nada malo, que podía darnos, por exemplo, a nivel de nitróxeno, ¿no? Porque creo que está relacionado cos cultivos,
creo, Claro, non? sí, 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 claro, ten que estar, sí. E entón, non nos deu, nunca nos deu nada así fora do común, vamos. Supoño que a vegetación de ribeira aí ten unha función de reter os nutrientes en exceso, é dicir, un pouco Sí, o que adoita pasar. É unha vegetación que tamén vos valorades como está, non? O estado. claro, sí. Sí, e eso é o que sí vemos que está deteriorándose desde sempre, que é o bosque de ribeira, porque vemos que existen cantidad de cultivos ou de accións humanas, digamos, que van xusto hasta casi á beira do río. Moitas talas tamén, talas un pouco así extrañas, porque hai que pensar que o bosque de ribeira que acompaña aos ríos é un elemento fundamental da vida do río. O sea, se non hai bosque de ribeira, non hai río, porque o río vai perdendo, si perde sombras, si perde vegetación que alimenta, etc. Ese río manifestase tamén en contra, no, de eso. E, bueno, vemos que aí sí que temos algún problemilla con eso. E, bueno, a zona tamén da ponte de Santa Marta hai bastante afluencia porque creo que hai moitos coches que aparcan por ali e entonces que tamén poden traer contaminación así ao río, pero bueno, o que as características físico-químicas aguantan, pero o que a visión, digamos, do bosque de ribeira ves que se está degradando, sí. Claro, entonces realmente o que estades denunciando é que o deterioro do bosque de ribeira vai afectar as aguas, non? As aguas que ahora están ben, pero que si se deteriora o bosque van a empezar a empeorar a súa calidade, Claro, non? efectivamente. Precisamente ali en Ponternelas se extrae agua para a estación que potabiliza a agua que nos trae a traída, non? Entonces, realmente estamos en un momento especial, non? Posiblemente. Claro, claro. É que aparte, a ver, a mí me parece que a xente ten que mirar os ríos e o proxecto Ríos un pouco axuda en este plan, non? Mirar os ríos como se foran seres vivos realmente, non? Que nos están axudando a vivir tamén a todos. Entonces, un ser vivo non é solamente que lle fagas a analítica e que vaya ben e que parece que aparentemente que todo vai ben, sino tamén que lle axudes, no? Con todo o que lle rodea, O con entorno, todo o claro. entorno. Como nós, igual. Exactamente. Claro, sí. Exactamente. Pois é interesante isto que dis porque é unha visión como amplia do que é un río, que realmente é eso, non? O río é máis que un curso de agua, son os bosques, son as chairas aluviais que o río fertiliza, que é como unha columna vertebral, unha espiña dorsal da paisaxe e da nosa implantación na paisaxe, non? Sí, efectivamente. Marro, mira, últimamente en Galicia todos estamos pendentes de un montón de especies que chegaron de fora, están ocupando espacios que non deberan ocupar porque desplazan especies propias, especies de aquí de sempre, e a veces son moi invasivas, non? Pasa isto tamén no río Umia. Sí, moito ademais. Xa desde o primeiro momento atopamos moitísima cantidad, sobre todo no leito do río, de la Egeria densa e la Elodia, que son plantas que veñen que para que se vexa un pouco as consecuencias dos nosos actos, non? Sí. Son plantas que proveñen de acuarios, sí, que se baleiran, son baleirados ao mellor os acuarios para limpeza ou o que sea, van ao río, sí, e se transmiten, pero como unha peste totalmente. Que son de outros continentes, a mellor son de América ou... Claro, e non son propios de aquí, e cando ti te pos ao mellor encima da ponte dos Padriños e podes ver un día que ao mellor este o río que vaya con un pausado, ves totalmente invadido o leito, sí, todo cheo. Despois tamén temos outras plantas invasoras no que é na ribeira, na beira do río. Por exemplo, a Tradescantia, hai tamén
se plantan árbores que non son propios dos ríos, que tamén non son, porque como existen cantidad de propiedades moi cercanas, a mellor é plantación incluso de frutales que non son propios de tal. E despois xa de fauna temos o cangreso americano, que é outra especie invasora que aparte acaba con todo tamén, é impresionante. E aguanta moito, teño entendido. E aguanta moito, sí. Por eso, claro, esas invasoras é o que teñen. E son un cangreso que é vermello, que xa se distingue perfectamente do cangreso de río, no? Do propio de aquí. E despois, por último, xa relacionado con, digamos que con máis a beira, está o bisón americano, que é unha especie super voraz, que aparte acaba incluso cos animales que son propios de aquí e que ao mellor son depredadores tamén, pero acaba tamén con eles. O sea, rompe totalmente a cadena que hai de alimentos. O sea que pode haber un certo desequilibrio aí, pois que as especies de aquí van se adaptando como poden, claro, máis ou menos, non? Claro. Mira, cantas xente sodes, que colaborades tedes, con que recursos tedes formación? Sí, o ADEGA, desde o principio, cando xa iniciou este proxecto Ríos, a xente os formou con unos cursos que se fan todos os anos, que son os antes das inspeccións, non? Son cursos de formación de Proxecto Ríos. Neses cursos vai xente que xa levamos anos, por exemplo, no Proxecto Ríos, e despois van ir incorporando grupos novos que queren tamén participar, no? Dentro do Proxecto Ríos. E aí nos encontramos un poquinho todos, no? Hasta hai pouco se celebraban no Coro do Con. E aí, entonces, neses cursos de formación, os representantes de ADEGA pois van danche toda a parte da formación en sí misma, danche cantidad de láminas, fichas, os informes, manuais, e incluso para algunha xente dan unha mochila pequeniña con algúns utensilios básicos, no, digamos, para termómetro, un medidor de algunha lupa tamén para os macroinvertebrados. Vamos, que para iniciarse neste mundo o ideal, non? Se hai algún rapaz ou alguna persoa maior, pois lle gusta eso de mirar en concreto con xente que coñeza o tema, é ideal, non? Sí. E aparte que se está facendo un exercicio de control periódico do estado do río e tamén alertando sobre esos problemas que ten, non? Exacto. E aparte é unha maneira a mí me parece que moi gratificante de axudar ao noso entorno, porque eu creo que todo o mundo ten algún río cerca, claro, que cando era pequeno ou tal. Entonces, quero decir que axudas un pouquiño e colaboras e aparte daste conta da importancia de moitísimas cousas, de moitas cousas que estamos facendo e que están empeorando a calidade, no? E por tanto a calidade da nosa propia vida tamén, porque se empeoran os ríos tamén empeoramos nós. Vamos, que para ti tamén é persoalmente un descubrimento, algo gratificante, algo positivo, non? É que eles empezaron, a ADEGA, cando empezaron, e o colectivo tamén, empezaron coa idea de apadriñar. O sea, ti te fas cargo de alguna parte da natureza, neste caso de ríos, ¿no? Pero hai custodias tamén de lagos, ou custodias incluso de montes, en este caso non é, en este caso é de ríos. Entón, é unha forma de ser partícipe, sabes? De non estar sentada mirando como te botan documentales nada máis, sino de ti, ¿no? de ti colaborar tamén, ¿no? No que tes alrededor, que ademais non é por nada, pero estamos nun país que é moi, moi bonito, vamos. A mí me parece, para min é o país máis bonito do mundo. E o país dos 2000 ríos. Claro. Exactamente. E por algo somos como somos precisamente porque temos moita auga, porque temos moitos ríos. Iballe dicir que dixera unha frase para acabar, pero creo que así, como o que acaba de dicir, está perfecto. Así que, hasta o próximo capítulo, despedímonos. Gracias, Marro. Gracias a ti, Xaquín. Sobre todo a ti.
Ola, soy Marta Lois, presidenta do colectivo ecoloxista do Salnés. Se queres facerte socio, só tes que poñerte en contacto con nós no teléfono 680 580 086. Contamos con vos.